Porque son un queixicas e estou farto de viver entre gallolas e clasificazóns. E sei que cando me queixo fago algo que chaman poesía, mas nada, esa tamén é outra clasificazón. Se continúas aquí podes avanzar e lerme sendo un reponantiño. Ou non, podes fechar este libro e queixarte pola túa conta, tampouco está mal. Tamén podes lelo e queixármonos xuntes, ou queixármonos un e de outre. Todas as opcións que implican continuares nestas páxinas precisan dunha introdución. Isto non é un poemario, por iso está escrito no xeito dunha obra de teatro. Isto non é unha obra de teatro, por iso está escrito no xeito dun poemario. Non tentes clasificarme para me faceres máis sinxelo. Non funciona. Perdón se non gostas disto. E se gostas sobre saúde e terra.